A mediados do pasado mes de xullo entrou o ocupante nesta casa no lugar da Carballeira, propiedade dun ancián que non vive nela porque está internado nunha residencia. Foi o veciño de enfrente quen se decatou da ocupación ilegal. E había unha persoa aí dentro, claro, eu acerquei-me e que fai esta persona aquí. Dice, no, que dice, dimos, que dice que vive aquí. Dice, cando? Hai 2 horas non estaba. A pesar das autoridades ter coñecemento da intromisión non permitida na propiedade, o home mantívose durante todo este tempo no interior da vivenda. Estragou as pertenzas dos donos e causaba trastornos á veciñanza. Empezou a ser moi común que empezaran a circular coches ás 3, 4 da mañá. Non era unha ocupación por necesidade, sino que esta era unha ocupación de alguén que estaba ocupando para facer o seu negocio. Os veciños decidiron actuar, aproveitando a ausencia momentánea do ocupante, pero a acción derivou nun enfrontamento violento co home no que resultaron feridas varias persoas. O ocupante foi detido, acusado de lesións e de invasión de propiedade. Con todo, os veciños de Salcedo temen que a situación volva a repetirse e manteñen a alerta.